Debater e analizar distintas propostas innovadoras para chegar a ter en España un sistema sanitario sostible e de calidade e que repercuta positivamente no paciente. Con esta premisa se inicia o mércores o Congreso Nacional de Hospitais e Xestión Sanitaria, que por primeira vez nesta edición número 21 se celebra en Galicia, no Palacio de Congresos de Santiago, un encontro de gran importancia o que asistirán 2.000 profesionais con máis de 300 ponentes. Como temos que reformar e reconducir todas as estruturas a esa continuidade asistencial, como temos que darlle presencia ao paciente, porque primeiro cada vez temos unha sociedade máis formada, cada vez o paciente quere participar máis activamente na toma de decisións en todo o proceso asistencial, desde a planificación dese proceso asistencial hasta o máis micro, pois é outra das áreas que vamos a discutir, e que exemplos ou que se está facendo de forma máis innovadora e máis avanzada de forma aislada ou de forma global. O conselleiro de Sanidade, que asistiu á presentación deste congreso que se extenderá ata o venres, resaltou a gran importancia de que unha cita deste tipo se celebre na nosa comunidade, que ademais terá moito protagonismo, dando a coñecer os avances do noso sistema sanitario, como é a historia clínica electrónica, que pon en contacto a atención primaria coa hospitalaria. E que hai moitas comunidades autónomas que non a teñen centralizada, é dicir, que a atención primaria non está comunicada con o hospital, incluso entre hospitales non están comunicados. E outra tamén moi interesante que se desenrolou un poquinho despois, pero que non é tan conocida como é a central de imaxen médica, é dicir, desapareceu o que era a imaxen física que se tiña que ver a través do negatoscopio, está incorporada dentro da historia clínica electrónica, entonces en calquer punto da red sanitaria, de atención primaria e hospitalaria, podemos ver en tempo real esas imágenes. O Palacio de Congresos acollerá, ademais, ata 120 expositores de empresas relacionadas co sector sanitario.